Un home morto e a súa esposa gravemente ferida por disparos en Asturias. A Garda Civil investiga o acontecido nesta vivenda da localidade de Lena e desbota que haxa terceiras persoas involucradas ou que se trate dun caso de violencia de xénero. Segundo algúns veciños, o matrimonio, ambos os dous tiñan 70 anos, tiñan unha orde de desafiuzamento. A Policía Nacional desarticula en Vigo un clan familiar que trataba con mulleres con fins de explotación sexual. Traballaban sen descanso e vivían en condicións de amoreamento. A investigación, que arrancou tras a morte dunha das vítimas, remata con 3 mulleres detidas. Saúdos, que tal? Boas tardes. A terra tremeu hoxe en Galicia. Esta madrugada un sismo acadou case os 4 graus de magnitude e sentiuse sobre todo na provincia de Lugo. Si, o epicentro de maior intensidade rexistrouse en Triacastela. Alejandro Álvarez, como se viviu entre a veciñanza? Pois, como é habitual nestes casos, algúns non se enteraron e outros falan dun forte estrondo. Como ben dicíades, o de maior magnitude deuse aquí en Triacastela con 3,9, pero o máis chamativo é que deses 16 tremores, 13 deles concentráronse en tan só unha hora. El de las 3 y algo de la mañana, 3 y 3 minutos, me parece que fue, nos despertó. Uns cuantos seguidos. Non sei pero cual número era, ese xa me dio algo máis. Alfonso Rueda remata a súa viaxe oficial de 3 días a China. Esta mañá visitou a fábrica de baterías de SAIC, un dos maiores grupos automobilísticos do mundo. O presidente presentoulles as vantaxes que ofrece Galicia ás empresas de automoción pola súa situación xeográfica e a experiencia na industria do motor dende hai décadas. O recinto feiral de Silleda é esta fin de semana un bulir de opositores. Máis de 8.000 aspirantes tentan acceder a unha das 496 prazas ofertadas no Sergas. A participación foi moi alta durante esta mañá pros exames de matrona e enfermaría pediátrica. Mentres estemos aquí todas xuntas, parece que se dilúe un pouco aos nervios. Al final é un examen que, lóxicamente, o que fagas ti é moi importante, pero dependes dos demais tamén. A perspectiva, pois, bueno, é basicamente manterme en listas. E a Coruña vive hoxe unha dobre escala no seu porto coa chegada simultánea de 2 cruceiros moi distintos. No peirao de Transatlánticos conviven o luxo clásico do Zafir Princess e a vanguarda do Greg Mortimer, un buque de expedición que é todo un referente técnico. Nos minutos máis detalles. O escultor Manolo Paz inaugura en Park Avenue a súa exposición A distancia que une, 10 pezas monumentais que conectan o rural galego coa capital do mundo, nunha mostra que ocupará unha das arterias máis emblemáticas da cidade. Comezamos. Alfonso Rueda remata a súa viaxe oficial de 3 días a China. Esta mañá visitou a fábrica de baterías de SAIC, un dos maiores grupos automobilísticos de todo o mundo. O presidente presentoulles as vantaxes que ofrece Galicia ás empresas de automoción pola súa situación xeográfica e a experiencia na industria do motor dende hai décadas. Con máis de 250 empresas e centros de innovación vencellados á automoción e a conexión que ofrecen os portos a puntos estratéxicos como o Reino Unido, Galicia preséntase na China como un lugar propicio para os futuros investimentos da industria chinesa do motor en Europa. A estas vantaxes a Xunta suma a súa aposta polas novas enerxías. Así lle trasladou Alfonso Rueda os máximos directivos de SAIC, un dos principais fabricantes de coches do país asiático cos que se reuniu estes días. Hoxe mesmo na factoría de baterías de nova enerxía que o grupo ten en Sensú. Estas instalacións son un dos complexos industriais máis avanzados do planeta na mobilidade eléctrica. A factoría ten capacidade para producir cada ano uns 300.000 packs de baterías. Esta foi a última parada da primeira viaxe oficial de Alfonso Rueda a China cun obxectivo prioritario na axenda: atraer investimentos a Galicia para consolidala, apunta a Xunta, como referente en Europa no sector do vehículo eléctrico.
Pois en plena viaxe de Alfonso Rueda a China chega un anuncio con impacto directo para a automoción. SAIC, o xigante chinés propietario de MG, escolle España para levantar a súa primeira fábrica europea e deixa fora Hungría, segundo avanzou Bloomberg. Non está confirmada a ubicación definitiva e aí é onde entra Galicia, que figura entre as opcións que se barallan para acoller a planta. Sería a primeira fábrica europea do grupo chinés SAIC, propietaria de MG, unha marca cada vez máis presente no noso mercado. O movimento chega, ademais, nun momento clave. Os fabricantes chineses buscan producir dentro da Unión Europea para esquivar aranceis e gañar peso industrial no continente. O PSOE celebra este sábado o Congreso Regional Extraordinario en Extremadura que ratifica a Álvaro Sánchez Cotrina como novo secretario xeral. Ali estivo apoiando o expresidente do Goberno, José Luis Rodríguez Zapatero, que no seu discurso criticou o pacto alcanzado entre PP e Vox para gobernar Extremadura. Zapatero tamén amosou o seu apoio ao goberno de Pedro Sánchez pola súa valentía, coherencia e coraxe, dixo. Vivimos en el momento de la historia de España que más personas trabajan, que más afiliados hay a la Seguridad Social, que más empleo se ha creado. Vivimos en el momento de la historia de España que más mujeres, y esto es lo más importante, están trabajando. Vivimos en el momento de la historia de España que por primera vez nuestra economía crece más, por primera vez de una forma clara durante 5 años. E seguen xurdindo reaccións ás filtracións dos vídeos do Comité Federal do PSOE de 2016, aquel que enfrontara a Susana Díaz con Pedro Sánchez. Emiliano García Paje apunta agora os xefes da organización. Dixo, literalmente, como responsables desas filtracións. Dixo nunha entrevista na COPE. Paje engadiu que esas imaxes as tiñan moi poucas persoas e que algo está pasando para que un documento que define como estratégico, reservado, secreto e perigoso saia agora á luz. Félix Bolaños nega que o Goberno teña ningunha preocupación sobre a situación de España na OTAN. Palabras do ministro de Presidencia tras a filtración de correos do Pentágono nos que apuntaban a posibilidade de expulsar o país da organización. No tenemos ninguna preocupación sobre la situación de España como miembro de la OTAN. Ninguna preocupación. Somos un socio fiable, somos un socio que cumple sus compromisos y somos un socio, eso sí, que tiene posición y que tiene criterio propio. O acordo en Oriente Medio segue en punto morto e Irán confirmou que non vai negociar directamente con Washington. Pakistán será o encargado de trasladar a postura iraniana ante a delegación estadounidense. De feito, o ministro de Exteriores de Irán mantivo este sábado unha reunión co xefe das forzas de defensa de Pakistán, e principal mediador no conflito entre os Estados Unidos e a República Islámica. Nun encontro no que tamén estiveron importantes responsables de defensa e seguridade pakistanís. Mentres, a delegación estadounidense, na que nesta ocasión non vai o presidente Vance, viaxa a Islamabad para unha nova mesa negociadora, aínda que nesta ocasión non se reunirá cara a cara con Irán. A voceira nacional do BNG, Ana Pontón, está no Brasil. Ali mantivo un encontro coa ministra brasileira da Muller, Marcia López. Pontón trasladou ao goberno de Lula da Silva o atractivo e as vantaxes de Galicia para acoller investimentos dese país. Abogou por fortalecer vínculos e ampliar as relacións económicas e culturais tamén en ámbitos como o da universidade ou da investigación, impulsando un maior intercambio universitario e a colaboración investigadora. Tamén apostaron por fortalecer políticas públicas que protexan a igualdade. Unha gran potencial nas súas relacións co Brasil, que somos un país que ten uns sectores económicos e productivos que teñen moito que ofrecer e que tamén somos unha terra onde as empresas deste país poden poñer en marcha os seus proxectos sempre que sexan proxectos de vanguarda. E continúan as reaccións á moción de censura en Lugo. Os socialistas denuncian que a moción de censura non terá éxito de goberno. Os populares, pola contra, defenden que o PP foi a lista máis votada en Lugo, aseguran que a moción é un mecanismo legal e denuncian unha persecución nas redes alentada por socialistas e nacionalistas. Que esa operación indigna, inmoral de moción de censura apoiándose nunha tránsfuga non vai ter éxito. Dentro dun ano volveremos a vernos. As de censura son como os pementos de Padrón. Unhas gustan e outras non. E vese que a esquerda gusta a de Noia e non lle gusta a de Lugo. Teñen que cesar xa na súa instigación ao odio.
Estas eran palabras de Paula Prado no Congreso Local dos Populares en Padrón. Coa vista posta nas municipais, os populares arruparon a Ángel Rodríguez, candidato a alcaldía nesa localidade e actual voceiro popular. Dende o Partido Popular defenden os valores do PP fronte ao caos que representan outros partidos. E outra forma de gobernar, que é a da xente do Partido Popular, comprometidos, xente seria, xente de toda a vida. O secretario xeral dos socialistas reivindicou este sábado en Ourense a vixencia da Lei Xeral de Sanidade no seu 40 aniversario. Para José Ramón Gómez Besteiro, esta é unha norma básica, piar do benestar, e da que o PSOE dixo foi absolutamente protagonista. Besteiro tamén alertou da necesidade de poñer máis recursos na atención primaria. E durante estes 40 anos de vixencia da Lei Xeral de Seguridade Social, o traballo dos socialistas foi dirixido fundamentalmente a fundamentar ese dereito como un dereito universal, único e, sobre todo, solidario para todos os galegos e todas as galegas. Pasado o tempo e hoxe, ademais, coñecemos que esa loita por protexer ese dereito ten que ser unha loita permanente día a día. Para facer a oposición de matrona? De demostrar todo o que sei. Ao final te vas contaxiando da enerxía esta, e agora sí que estou bastante nerviosa, a verdade. Estudiei o posible e a ver que sale. Pois arrancaron hoxe en Silleda as oposicións para as categorías de especialistas en enfermería e de persoal de servizos xerais do Sergas. O Servizo Galego de Saúde oferta 496 prazas para a matrona, enfermería familiar e comunitaria ou pediátrica, entre outras especialidades. Están inscritos máis de 8.000 aspirantes. Dende primeira hora da mañá, o recinto feiral de Silleda concentraba unha actividade intensa. Preto de 600 persoas agardaban a porta dos pabillóns para a primeira proba desta fin de semana. 348 persoas aspiran a cadar unha das prazas de enfermería obstétrico-xinecolóxica ou o que é o mesmo, de matrona. Non levo moito tempo traballando, levo solo 7 anos, entón a perspectiva tampouco é coller plazo porque sei que é complicado nesta oposición, pero bueno, estudiei o posible e a ver que sale. Hai tamén 60 prazas de enfermería pediátrica para 210 aspirantes, malia que moitos levan anos traballando e saben das dificultades para cadar unha praza, os nervos, din, son inevitables. Igual na seguinte oposición, igual aí teño máis opcións, o sea, que eu veño que he estudiado, veño con ganas de facelo, pero bueno, vai depender tamén do que fago o resto. Nerviosa ou non? Bastante, creo que se me nota. pero bueno, con ánimos de demostrar todo o que sei. Máis de 800 persoas aspiran a unha das 128 prazas de enfermería familiar e comunitaria. Se está centrado fundamentalmente en dos categorías, enfermeiras, tanto generalistas como especialistas, e mañan tamén son personal administrativo, personal de xestión xeral. Ose, la convocatoria ten unha tasa de participación realmente elevada, están no 85%. Ofértanse en total 496 prazas, case a metade, para persoal de servizos xerais. Esta proba será na xornada de mañá e a ela están convocados máis de 7.000 aspirantes. Ben, hai uns días cumpríanse 35 anos dun acontecemento trascendental na cirurxía de Galicia. O Hospital Juan Canalejo da Coruña realizaba con éxito o primeiro trasplante de corazón na nosa comunidade. E 3 décadas e media despois, a unidade de cirurxía cardíaca do Choac é un referente nacional e internacional que non tardará en celebrar un novo fito. Este ano alcanzará os 1000 trasplantes. O doutor Alberto Jufé chegara ao Hospital da Coruña uns meses antes coa encarga de poñer en marcha o primeiro programa de trasplante cardíaco en Galicia. O 5 de abril de 1991, Antonio Peña, de 60 anos, recibiu o corazón dun home de Valladolid falecido en accidente de tráfico. No cualquiera quiere poner su cuerpo y hacer el primer trasplante, pero Antonio lo tenía clarísimo, quería ser el primero. Jufé lembra os aplausos no quirófano tras a intervención exitosa e a mestura de emocións dun equipo consciente de que estaba facendo historia. 10 días despois, Antonio Peña saía camiñando do hospital. Viviu 29 anos trasplantado. Era una estrella de Hollywood, o sea, era algo increíble. Toda la gente salía a verlo y era la propaganda mejor que teníamos en el Canalejo Choac, porque iba por todos lados, así orgulloso, diciendo yo fui el primer trasplantado de Galicia. O primeiro ano realizaron 15 operacións. En 1997, con 46, lideraron o número de intervencións en España. A unidade de cirurxía cardíaca do Choac continúa sendo un referente nacional e internacional en trasplantes.
Esperamos cumplir los 1000 antes de acabar el año, probablemente por septiembre o octubre, que bueno, son de esas cifras redondas que constituyen un hito. Hasta ahora solo 2 hospitales, Puerta de Hierro y la Fe de Valencia, que empezaron muchos años antes, han pasado esa cifra de 1000. Cuenca dirixe o servizo desde 2009, cando marchou do hospital o doutor Jufé. Os dous aplauden a xenerosidade dos doantes que o ano pasado permitiu a realización de 390 trasplantes cardíacos en España. Un home morto e a súa esposa gravemente ferida en Asturias. A Garda Civil investigou o acontecido nesta vivenda da localidade de Lena, onde ambas as dúas persoas tiñan feridas por disparos. Desbótase que haxa terceiras persoas involucradas ou que se trate dun caso de violencia de xénero. Segundo algúns veciños, o matrimonio, ambos os dous tiñan 70 anos, tiñan unha orde de desafiuzamento. Os equipos sanitarios desplazados ata o lugar puderon salvar a vida da muller. A Policía Nacional detén en Vigo a 3 mulleres dunha mesma familia por tratar con seres humanos. As vítimas vivían amoreadas nun piso do centro, obrigadas a traballar sen descanso e baixo un control absoluto. Iria Soengas. Sí, as detidas en Vigo son 3 mulleres da mesma familia que están acusadas de integrar unha rede de trata de persoas con fins de explotación sexual. A investigación iniciouse hai un ano logo de que axentes da Policía Nacional acudisen a un piso da cidade en que se exercía a prostitución despois de que se rexistrasen graves incidentes nesta vivenda, entre eles o falecemento dunha das mulleres que ali residía e a denuncia doutras dúas. Ali os axentes puideron comprobar que no piso vivían varias mulleres hacinadas en pésimas condicións. Tamén que os integrantes da organización exercían un absoluto control sobre estas mulleres as que obrigaban a exercer a prostitución para despois quedar coa metade das súas ganancias. No marco desta operación tamén se realizaron varias actuacións en Madrid que culminaron coa detención doutras 2 persoas vinculadas a esta presunta rede criminal. As 3 detidas en Vigo están acusadas dos delitos de trata de persoas con fins de explotación sexual, prostitución coactiva e pertenza a organización criminal. A investigación policial comezou hai xa un ano. Tras as pescudas, 3 mulleres dunha mesma familia foron detidas en Vigo por axentes da Policía Nacional como presuntas responsables dunha organización criminal dedicada á trata de seres humanos con fins de explotación sexual. La investigación comenzó el año pasado tras varios incidentes graves en este piso de citas, incluido el fallecimiento de una de las mujeres y la denuncia de otras 2 de ellas. Os axentes entraron no piso de citas no centro de Vigo que funcionaba as 24 horas do día e no que traballaban numerosas mulleres, na súa maioría estranxeiras, moi novas e sen apoio social e familiar fora desa vivenda. O clan detido exercía un control absoluto sobre as vítimas. Decidían sus horarios, restringían el tiempo de descanso y se apropiaban además del 50% de los beneficios de cada servicio que hacían estas mujeres. Además, se confirmó el consumo de drogas en el interior de este local con conocimiento de las responsables. A trama chega ata Madrid. Dentro desta mesma operación policial foron detidas outras 2 persoas vencelladas á rede. As 3 detidas en Vigo xa foron postas a disposición xudicial como presuntas autoras de delitos de trata con fins de explotación sexual, prostitución coactiva, delito contra os dereitos dos cidadáns estranxeiros e pertenza á organización criminal. Un incendio no barrio do Freixeiro, en Vigo, deixa unha muller ingresada en estado grave e 2 homes que tamén foron hospitalizados con feridas leves. Foi nunha vivenda abandonada. Raquel Gandoi. A Unidade Científica da Policía Nacional, que é a que dirixe a investigación do incendio, rematou xa a inspección ocular para determinar cales foron as súas causas. O incendio comezou pasada a 1 da madrugada no soto deste edificio abandonado que ven as miñas costas na rúa viguesa de Cesario González por trás da piscina municipal do Carme. Nada máis chegaren os servizos sanitarios, trasladaron a 3 feridos deste incendio ao hospital Álvaro Cunqueiro. Deles 3, a única muller do grupo foi derivada á unidade de queimados do complexo hospitalario da Coruña, onde a arestora continúa ingresada en estado moi grave con queimaduras de primeiro grao. Un veciño desta zona foi o que chamou o 112 o ver o fume, sobre todo escoitar pedir auxilio dende o interior. Os veciños contábanos iso si fora da cámara, que este edificio abandonado leva tempo en estado pésimo, cheo de plástico, cheo de lixo acumulado, que foi precisamente o que ardeu e que un grupo de persoas habita este baixo dende hai xa un tempo. O foco principal do lume estaba no soto, aínda que tamén ardeu
parte de atrás e do baixo. Os bombeiros de Vigo, primeiros de Esturáns e logo os de Teis sufocaron as lapas nun par de horas. O edificio afectado polo incendio está nunha rúa desta parroquia viguesa de Santo Tomás do Freixeiro. Hai 3 feridos, entre eles unha muller en estado moi grave que continúa ingresada no Chuac. Un veciño deu alarma ao 112 a 1:20 e outros só se percataron do suceso durante a intervención dos equipos de bombeiros, policías e sanitarios. Escucharon gritos y ya se movilizó todo el vecino, pues escuchamos gritos, llegamos aquí, justo está llegando la policía, ambulancia. Más bien las luces de que había de la ambulancia y de los bomberos que estaban subiendo por arriba para entrar. Mentres a científica da Policía Nacional última inspección ocular do edificio, varias persoas integrantes da Asociación de Veciños diríxense a nós para contarnos cal era ata que ardeu esta madrugada a situación neste edificio abandonado da rúa Cesario González. Segundo a versión dos veciños, un narcopiso a poucos metros do edificio que ardeu está no foco de todos os problemas do barrio. Sí, vienen de allí para consumir aquí, claro, porque está a 10 metros exactamente, está a 10 metros. Y esto era una tragedia que se miraba venir. Esto ya se sabía que iba a pasar algo algún día, pero no se puso freno a tiempo y al final, por desgracia, pasó esto. A investigación que determinará onde e por que comezou o lume está en marcha. A Asociación de Veciños do Freixeiro convoca unha manifestación para o vindeiro luns para protestar polo abandono do seu barrio. E atendan estas imaxes. En Almería, unha persoa tentaba vender en liña alfombras de pel auténtica de León. As pezas tiñan un prezo de 2.500 euros cada unha e foron varios os cidadáns que alertaron desta oferta ilegal nunha plataforma de internet. A Garda Civil incautou ambos os tecidos e tamén unha ampla colección de animais naturalizados. Entre eles atopábanse cairos de almafí, cabezas de varias especies ou tallos feitos de patas de elefantes. Esta persoa está sendo investigada por un delito contra a flora e a fauna. Pensé que eran truenos, era sobre las 3 de la mañana, 3 y algo de la mañana. O susto si o levas, porque é inevitable, vamos. A nadie lle gusta despertarse así por unha cousa destas, non? Un terremoto pequeno, pero 16 terremotos acudiron á provincia de Lugo a madrugada deste sábado. Sí, e o epicentro antía estivo o de maior intensidade cunha magnitude de 3,9 graus en Triacastela. Ímonos ata ali en directo, onde está Alejandro Álvarez. Sí, 16 tremores con epicentro nesta montaña de Lugo, en diferentes localidades desta montaña de Lugo, como por exemplo Triacastela, Baralla ou tamén Becerrea. O primeiro deles aconteceu uns minutos despois de que desen as 3 da madrugada, cunha intensidade de 3,4 e a partir de aí comezáronse a suceder o resto. Cabe destacar que deses 16 tremores, 13 deles condensáronse tan só nunha hora. Como ben indicabades, o de maior intensidade deuse aquí nesta localidade cunha magnitude de 3,9. Non hai que lamentar danos, ben seguro que algún sí que levou un bo susto esta madrugada e foron sismos que sí que se notaron incluso a moitos kilómetros desta zona, tal e como recollían os micrófonos da Radio Galega. Cabe lembrar que o triángulo que conforman as localidades de Triacastela, Sarria e Becerrea é unha das zonas de maior movimento sísmico aquí en Galicia. De feito, aglutinan unha boa parte dos tremores que se dan aquí na nosa comunidade en tan só un ano. Foron varios os sismos que se produciron ao longo da madrugada. O último rexistrado polo Instituto Xeográfico Nacional é das 6:18 e xa non superou a magnitude 2 na escala de Richter. Pero en total, desde as 3 sentíronse 16 tremores con epicentro nas localidades de Triacastela, Baralla e Becerrea. O máis importante foi en Triacastela e chegou a unha intensidade de 3,9. E sobre as 3:10 da madrugada, pois notamos primeiro o ruído, o clásico ruído de sempre, e logo xa comezou a tremer, pero a verdad tampouco foi demasiado forte. El de las 3 y algo de la mañana, 3 y 3 minutos me parece que fue, nos despertó y luego pues hubo alguno más tarde. Tremores como os desta madrugada son relativamente frecuentes na comarca e sempre traen á cabeza o 22 de maio de 1997, cando o terremoto dunha magnitude 5 marcou Galicia como o maior foco sísmico do noroeste peninsular. O susto si o levas, porque é inevitable, vamos. A nadie lle gusta despertarse así por unha cousa destas, non? Pero, o que digo, xa levamos moitos anos, desgraciadamente, sufrindo, pois un máis. Porque houbera hai anos moi gordo e ese sí que fora
Eu estaba na casa, aquel día que me despertou. E non sei, levantei-me, tirei-me da cama, e como teñen aconsellado que se salia afora, que se salia a un sitio libre de casas, eu a escaleira non a teño na memoria. Para mí non existe haber baixado a escaleira. Desta volta a maioría cortoulles o sono, pero non se chegaron a erguer. Nos últimos anos, Galicia está a situarse como escala obrigada de moitos cruceiros e isto repercute de cheo na economía local. Segundo un último estudo, por cada 20 pasaxeiros xérase un posto de traballo e a meirande parte deles xa lles adiantamos que son en terra, nos portos de destino. Saímos beneficiados con esta conta, ollo, porque a comunidade pechou o ano pasado con un récord. Case 800.000 cruceiristas gozaron do noso, por certo, que cada un deles deixa aproximadamente uns 124 euros. Fagan vostedes as contas do total, que xa se adiantamos que son millóns. Ben, pois os cruceiristas, polo tanto, activan a economía en portos como o da Coruña. O ano pasado houbo 184 escalas ali na cidade e este ano non vai ser menos. Xoel Rodríguez. Sí, de feito, este mesmo sábado están facendo escala neste porto dos cruceiros. Un deles é o Sapphire Princess, que teño detrás de min e que leva no seu interior 2.600 pasaxeiros e 1.000 tripulantes. E outro é o Greg Mortimer, que destaca non pola súa capacidade, senón máis ben polas súas características técnicas e porque é a primeira vez que está realizando escala no porto da cidade herculina. Durante o ano pasado pasaron por estas instalacións alrededor de 465.000 pasaxeiros, un volume de récord para esta cidade que deixa tamén un impacto económico de preto de 40 millóns de euros en distintos sectores, dende o comercio, o turismo, ata outros, como por exemplo o dos transportes. E durante este ano 2026 está previsto que se manteña esa cifra de pasaxeiros que son ademais turistas chegados dende todos os recunchos do mundo e que veñen a coñecer Galicia. É a primeira vez que o Greg Mortimer fai parada na Coruña. Adoita realizar rutas por augas árticas e antárticas, mais nesta ocasión elixiu o porto herculino para facer escala. A bordo, 115 pasaxeiros e 8 expedicionistas. La mayoría, siempre americanos, la mayoría. Luego siguen mucho australiano y ya mezclado, de Europa, de Asia. Os viaxeiros do Mortimer únenselle esta fin de semana os do Sapphire Princess, outro concepto de cruceiro do que dan conta as súas cifras. 1 milleiro de tripulantes e 2.600 pasaxeiros con curiosidade por coñecer algo máis do noso país. To see the history, to meet the great people, enjoy delicious food. Yeah, octopus and the shellfish. Yes. E a cidade da Coruña agradece estes cruceiros que moven a economía local. Os sectores máis beneficiados deste turismo que vai a máis a hostalería e o comercio. A verdade é que o ano pasado as cifras non minten, refliten un crecemento sen parangón, case chegando ao medio millón de cruceristas durante o ano 2025, o que penso que é un resultado moi positivo para esta cidade. E que 2025 foi un ano de récord no que a turismo de cruceiros se refire na cidade da Coruña, porque este medio millón de pasaxeiros deixou na cidade un impacto económico de 40 millóns de euros, unhas cifras que esperan polo menos manter neste 2026. O primeiro cohousing en funcionamento en Galicia estará en Friol. Abrirá no outono de 2028. Este modelo residencial, pensado para a etapa da vellez, está moi estendido nos países nórdicos. Nestas comunidades, os seus usuarios dispoñen da súa casa privada, pero comparten tamén espazos como comedores, gimnasio, horto, un embellecemento activo e sen soidade. Vivendas accesibles, rodeadas de natureza, onde un conserva a independencia pero escapa da soidade, e o proxecto de vivendas colaborativas que estarán funcionando en Friol no outono do 2028. O noso proxecto é outra forma de vivir. Contaremos con unhas vivendas privativas, de uso particular, e logo uns edificios para ter uns servicios comuns. Que serían as salas de talleres, o ximnasio e o comedor e cociña comunitaria. A comida de mediodía é obligatoria porque é unha maneira de socializar, de tamén de controlarlos uns aos outros, se estás ben, se non estás ben, se apareces, se estás triste, se estás contento. E o apoio mutuo e a vida social activa, dúas das ventaxas de vivir neste tipo de comunidades. Porque para mí es la forma ideal de pasar una vejez digna. Con independencia, con cuidado, con supervisión y a la vez pues poder ser uno mismo.
o cohousing senior e a mestura de vida independente compartida, un modelo residencial orixinario dos países nórdicos. Vai encaminado un pouco no novo modelo que temos nós de cuidados en Galicia, que pretende ser empezar xa desde a predependencia, collendo todo o proceso de envellecemento dos usuarios. Para o Concello, outro xeito de asentar poboación. Vai ser un revulsivo no ámbito social, evidente, pero tamén vai ser no ámbito económico, porque vai atraer familias a vivir o casco urbano. As vivendas construiránse nestes terreos. O proxecto arranca con 12, pero o obxectivo é chegar ás 90. Comer xuntos pero pagar un a escote é unha práctica que vai en aumento entre a clientela, pero que lles dificulta o traballo aos hostaleiros en momentos de apuro. Nalgúns locais se advirten cun cartel que non cobrarán por separado se un grupo numeroso. As reservas de comidas en grupos son habituais e máis en cidades como Santiago que acollen peregrinos que se van coñecendo polo camiño e celebran a chegada cun xantar. Pero a hora de pagar, toca dividir a conta. Uns pagan en metálico, outros con tarxeta, algúns teñen consumicións a maiores e non todos tomaron sobremesa. É unha ringleira de 15 ou 20 persoas na barra, é un enredo importante cando escasea a man de obra na hostalaría. Puede ser práctico para el cliente, pero sí que a la hora de un servicio de redoblar mesas y estar todo el día, gracias a Dios, trabajando mucho y con la cocina abierta, genera de que si te paga como cuota a cuota la gente, a veces pierdes un tiempo muy largo en un cobro de un ticket de 50 euros que pagan entre 5, por ejemplo. Como a veces son gente también que en el camino se juntan y no se conocen, como no, entonces cada uno quiere pagar lo suyo. Entonces ya con esta experiencia ya yo tomo las previsiones del caso y hablo siempre con los grupos y les indico eso, ¿no? De cómo va a ser el pago para que no haya esta congestión de las mesas. En comidas ainda, bueno, porque facturar máis, pero a veces para andar a cobrar os refrescos e eso todo, pero bueno, eu entendo a xente que nós non vamos pedir que paguen todos xuntos, porque é complicado, un paga en efectivo, outro paga con tarjeta, bueno, é un pouco de traballo para nós, pero bueno, o meu resumen é que o caso é cobrar. Poucos hostaleiros decidiron de momento poñer un cartel de que non se cobra por separado, pero os que se o fixeron insisten en que é por ofrecer un mellor servizo para todos, e así lle lo explican aos clientes. Sin duda alguna el cartel ayuda, porque nosotros nos podemos respaldar en ello. Está escrito y tiene un cierto peso ante los clientes, pero siempre hay un cierto nivel de duda de por qué no podemos dividir los pagos y molestias de parte de los clientes, pero les tratamos de explicar lo más posible las razones. A norma só lles exixe aos hostaleiros informar con transparencia antes de que os clientes consuman. E unha das opcións escollidas para a cea como aposta segura é a froita. Porén, moitos son os que teñen dúbidas sobre a conveniencia ou beneficio duns produtos sobre outros. Os nutricionistas teñeno claro, a froita é boa a calquera hora. Ca chegada do bo tempo, moitos son os que intensifican o benestar físico de cara ao verán e iso tamén inclúe os alimentos que inxerimos, especialmente a última hora do día. Unha das opcións máis escollidas por moitos para cear é a froita. Solo tomar manzana ou plátano. Unha manzana, unha naranja ou unha pera, máis ou menos. A lo mejor como un trocito de queso, pero solo. Y luego después tomo una naranja y un plátano, o una naranja y un kiwi, de noche. Hoxe en día podese acceder a froitas procedentes de todo o mundo independentemente da tempada, o que fai que xurdan dúbidas sobre cales presentan máis propiedades saudables. É boa a idea tomar froita en calquera momento do día, calquera froita a ser posible de temporada, a ser posible capel. Este tipo de mitos relacionados co consumo da froita o que fai que ao final diminuamos o consumo de froita. Non hai froitas boas e froitas malas, aínda que queramos buscar sempre esas clasificacións binarias simplistas. Moita xente non considera a froita unha opción para a cea, sinalando o suposto contido en azucre que teñen estes produtos. Hai un mito da fructosa. A fructosa é un componente da froita, pero a froita non só ten fructosa, sino que ten fibra. A fibra o que fai é enlentecer a absorción das glicemias. Moita xente pensa que a froita, como ten azucre, eleva o azucre en sangue. A nutrición non é un máis un, son dous, non? A fructosa libre é o que eleva as glicemias. A fructosa intrínseca nun alimento que ten fibra non eleva as glicemias, nin pola mañá, nin pola noite. Unha cea saudable non ten que ser só froita, pero de facelo compre que sexa ca súa pel de tempada e deixar 2 horas antes de meterse na cama para evitar trastornos digestivos. Temos que deixar de ter medo a consumir froita porque ao final consumimos outras cousas que son menos interesantes nutricionalmente. A efectos nutricionais e de saúde, a froita é unha aposta segura.
E achegámonos agora ao país veciño, é un día especial en Portugal que hoxe conmemora o 52 aniversario da Revolución dos Carabeis. As tradicionais manifestacións están a piques de comezar e esta mañá celebrouse a tamén tradicional sesión solemne no Parlamento, na que falou por primeira vez o novo presidente da República, Antonio Xosé Seguro, para pedir unidade en torno a esta data. Brais Suárez. A grande festa da democracia portuguesa, un festivo aínda unánime, pero cada vez tamén máis discutido. Foi iso que reflectiu esta mañá un ano máis a sesión solemne do Parlamento, onde varios partidos da dereita relativizaron a importancia da revolución que hai 52 anos remataba coa ditadura portuguesa, mentres que a esquerda reclamou ao goberno que cumpra a súa promesa de facer un museo conmemorativo desta data. No seu primeiro discurso nesta efeméride, o novo presidente da República, Antonio Xosé Seguro, reclamou unidade en torno ao 25 de abril e contra o populismo e pediu condicións para poder exercer a liberdade. Os portuenses mercan agora os tradicionais carabeis porque nuns intres comezarán as manifestacións e concertos e actos conmemorativos en todas as cidades do país, nas que, por certo, é moi frecuente ver visitantes galegos. Despois de 40 anos en Canadá, acaban de chegar co seu negocio á Guarda. Unha parella de migrantes retornados abriu unha tenda especializada en coches en miniatura. O seu local atrae coleccionistas de toda Galicia, España e Portugal. O seu catálogo de coches en miniatura ten alrededor de 30.000 modelos. Esta tenda especializada naceu de xeito online en Canadá e trasladouse hai 3 meses a este local da Guarda. 30.000 referencias, máis ou menos. Cada referencia pode ter unha referencia en un coche e pode ter 8 dentro da referencia. Así que, na realidade, honestamente non sei ni o que hai aquí dentro, digamos, hai moito. Despois de 40 anos emigrados en Canadá, os propietarios da tenda, Pedro e Daniela, decidiron retornar. A política arancelaria de Donald Trump facía inviable o seu negocio, xa que a maioría das súas vendas eran para o mercado estadounidense. Un arancel de 50 euros. Despois de un tempo aumentou a 100. Era inviable, non era viable facer o negocio ali. Collimos, metimos todo un contenedor e vimos de volta para o meu país. Aquí reciben alrededor duns 200 pedidos diarios. Estes están a punto de sair para Madrid, Huelva ou Finlandia. O 80% das súas vendas son online, pero a tenda atrae a coleccionistas de toda Galicia, España e Portugal. De todos os lados de España, de Portugal, Lisboa, Oporto, Santiago, Coruña, Madrid, Barcelona, de toda España. Para o propietario desta tenda da Guarda, os coches non son simplemente un negocio. El tamén os colecciona desde que era un rapaz e hoxe ten alrededor duns 50.000 modelos. Pois a ver, aquí botar unha ollada á Guarda e tamén a Nova York, porque o escultor Manolo Paz inaugura nesa cidade a súa exposición A distancia que une. Sí, 10 pezas monumentais que conectan o rural galego coa capital do mundo, nunha mostra que ocupará unha das arterias máis emblemáticas da cidade ata o vindeiro mes de setembro. Argemino Barro. O canteiro de Cambados, escultor de obras totémicas que parecen emerxer da natureza, Manolo Paz regresa a Nova York, a cidade que o acolleu en diferentes períodos da súa carreira artística. Nesta ocasión presenta a exposición A distancia que nos une, onde as súas esculturas intégranse na selva de cristal e cemento de Park Avenue. Por unha banda, catedrais, 2 grupos de 3 columnas de láminas de cuarcita, e por outro, as nasas, cubos en reixa inspirados nas redes que utilizan os pescadores, e coas cores da bandeira estadounidense. Unha exposición da Galería Max Estrella, as fundacións Manolo Paz e Park Avenue, con apoio da Xunta de Galicia. Arte galego no corazón da Gran Mazá. Grazas, Argemino. E agora temos que darlle os parabéns a un programa desta casa. O Land Rover Mais Show faise co premio Circom 2026 na categoría de entretemento. O xurado da maior organización europea de televisións regionais públicas puxo en valor o forte sentido da identidade do espazo de prime time desta casa, presentado por Roberto Vilar. Tamén os seus altos valores de produción, o nivel de improvisación e a espontaneidade. Será en maio, en Finlandia, cando se entregue o galardón. Que esta é moita pota de nuestro señor. O de recibir premios ten unha cousa maravillosa que che dá a oportunidade de poder dar as gracias. E entón é o que vou facer, dar as gracias en primeiro lugar á Televisión de Galicia por confiar en nós para poder estar aí todos os días pintando a mona, que confían máis que a nós mesmos. Moitas gracias. E darlle as gracias sobre todo a todos os espectadores que nos ven cada día,
tanta xente que nos dá o seu cariño, a súa xenerosidade e que, non sei, que nos emociona cada día saber que 17 anos despois da estrea de Land Rover siguen aí cada día. Moitas gracias a todas. Gracias.